Boa tarde, moitas gracias por seguires aquí así a esta xa ultimísima hora. Eu só estou aquí para, primeiro de nada, agradecerlle a Cibran o convite que lle fixemos desde a organización. Eu, en representación da organización, veño simplemente presentalo porque el vai ser, ademais de relator, a persoa que vai moderar a mesa. Creo que só fago unha presentación de protocolo porque casi todo o mundo coñece a Cibran Arxivai, que é profesor de matemáticas no ensino secundario, leva xa moitos anos no ensino público, nos últimos anos está no IES Losa da Viene, teño que mirar en chuleta para non equivocarme, da Estrada, e, ademais de profesor de matemáticas, é unha persoa tremendamente comprometida coa lingua galega, que son dous méritos importantes, pero tamén os terían moitas outras persoas. Pero ele está aquí porque ademais ten outros tres que creo que son meritorios de ocupar o posto que lle requerimos. O primeiro é que fixo e fai ciencia no ámbito educativo. Vou poñer as gafas para escribir mirar a chuleta, que un pouco. Fai ciencia en galego no ámbito educativo e continúa a pesar de todos os atrancos que existen desde o ano 2010. De feito, ten un dos dous únicos blogs de matemáticas en galego activos a día de hoxe, que é, xa se citou antes, Retallos de Matemáticas. Outro punto moi importante que leva 20 anos ligado aos equipos de normalización, ven coordinando, ven colaborando, e iso dalle unha perspectiva moi ampla de cal é a situación do traballo normalizador dentro e fora das aulas, e moi relacionado co ámbito científico. Por último, é un grande analista da nosa realidade sociolingüística e da política lingüística en xeral, e non hai máis que seguir todo o que publica no outro blog que é moi coñecido no ámbito da normalización, que é a Carta Xeométrica. E nese blog tamén se pode levar conta de todas as experiencias normalizadoras que el sempre, que continuamente está moi atento a todo o que sae e publica. E, despois de todo isto, xa vos dades conta de que era a persoa idónea para levar esta mesa. Agradecemoslle dobremente que aceptase non só facer un relatorio, senón tamén coordinala co que iso conlleva. Moitas grazas e empezades a cando peirades. Grazas a vos, ao Consello, por invitarnos a nós nesta mesa sobre o ensino secundario de divulgación científica en galego. Pois, ademais, temos a Xornal Fernández Castro, que é profe de galego, de Maruxa Mayo, de Ordes, el ven non como profe de galego, senón como secretario da nosa, esa especie da Xencia Espacial Escolar Galega, que é a que enviou esta especie de satélite en Marumasá, pero nos falar disso. Aquí tamén, a miña dereita, está Xacobo de Toro, ten feito referencia a él noutras apartados destas mismas xornadas, profesor de Biología e Xeoloxía no IES Solano de Gris, en Malpica, e el, que a súa compañeira de loter, teñen unhas páxinas de divulgación, de ensino, páxinas interactivas, e sobre todo os vídeos sobre xeoloxía, a canal de Xeopili de YouTube. E por último, temos aquí a Camilo Orgea, que é profesor de biología tamén, de PNEIS, no CEIP de PNEIS, e vai falar de dous proxectos do Proxecta, que son o fitofaladoiro e o proxecto Ríos, de como os leva no seu centro de ensino. Se a mí me preguntaran, antes de vir aquí, quen iba a estar nesta mesa, eu, con moita seguridade, con bastante seguridade, pensaría que habría moita xente de biología, como hai aquí, porque penso que é unha impresión que teño, non sei se é compartido, que a biología e as ciencias naturales en xeral son como máis fáciles de divulgar, ou hai en xeral máis interese por divulgalas que non por parte da xente, non? Pois aí a xente ten interese en ciencias de saúde, por exemplo, que outras ciencias como esas que puxen aí ao principio, as matemáticas. Intentei ordenalas máis ou menos de maior a menor dificultade en canto a divulgación.
puxen aí unha impresión que teño. Intentei poñer aí as ciencias que temos hoxe en día no ensino, que o que se ensina hoxe no ensino. Ademais, así nun color máis café con leite están estas que están prohibidas hoxe en día en galego no ensino medio. Resulta que en moitas ocasións non se pode ascribir a divulgación científica unha destas ciencias exactamente. Vou poñer un par de exemplos, que son exemplos aos que lle teño personalmente así moito cariño, que son eses dos libros de aí. O primeiro deles, supoño que é coñecido de todos vos, ou de casi todos vos, ninguén diría que se pode escribir a unha materia en concreto das que poñía aí antes. Nese libro, falase de física, falase de tecnoloxía, falase de ciencias naturais. Do que non se fala para nada, creo que sería moi dificultoso que encontrase algo de matemáticas nese libro. En cambio, a mí, cando li, o que máis me interesou non foron as 350 páxinas que ten o libro, senón un apéndice que ten ao final, que eran só 2 páxinas que tiñan de matemáticas. Unha era ca demostración de irracionalidade de Rei de 2 e outra que existencia de únicamente 5 sólidos pitagóricos. Eu daquela lera 50 veces esas páxinas e nas entendían, pero sabía que as quería entender. Eso foi unha das cousas que me levou a estudar matemáticas. Hai aí outro exemplo de un libro que tampouco se pode escribir directamente unha materia, o que opoño por eso, por non poder escribir directamente as matemáticas, pero que foi o único libro que me recomendaron a mí en todo o ensino, o único libro de divulgación que me recomendaron, que é Secret de Desiderio Paz, sobre Einstein, e recomendaron a un profesor de matemáticas, a principio de curso. Recomendaron porque, a pesar de que fala de física, tiña aí unha parte na que falaba do desenvolvemento das geometrías non euclidianas durante o século XIX. Ao final de curso, este profesor volveu preguntar se alguén de nós lera o libro. Ninguén. A resposta é que ninguén se lle ocorreu compralo, ninguén se lle ocorreu lelo, nin tampouco, naquele momento. Isto tamén ven a conto de porque hoxe todo se cuantifica, todo se quer con isto da loza, por iso se quer avaliar, e hai cousas que ao mellor non se poden avaliar así tan directamente. Porque, por exemplo, a divulgación científica ten valores, ou creo que ten valores en sí, que se poden argumentar, que ten valores que leva, por exemplo, os rapaces a incentivar o seu coñecemento, a incentivar o seu espírito crítico, o seu interese para as ciencias, que son valores bons, que sirven para justificar que se aposte, que se traballe na divulgación científica. Pero claro, eu tuve que ler estes libros, porque hai 40 anos non había libros de divulgación científica en galego, e se quise ler estes libros, tuve que verme expulsado de alguma forma da lingua galega. É unha pena porque o prestigio das ciencias, a ciencia que ten posiblemente o que ten máis prestigio hoxe en día, pois trasládase tamén a divulgación científica, e este deberíase trasladar tamén, este prestigio trasládase á lingua na que se fai esta divulgación científica. Por eso, pois, se non temos material para os nosos alumnos, para que aprendan non só nas clases, senón fora delas, con este tipo de cousas, pois estamos expulsando da lingua. Sobre todo nun programa como este. Esta é unha gráfica que publicou ano pasado a Real Academia do estudio que fixo de Lingua e Sociedade en Galicia nos últimos 20 anos. É unha gráfica na que por idades do uso do galego. Vai de maior idade a menor idade. Os nosos alumnos, os alumnos da secundaria, están aquí, son estes puntos galaxes. Andan polo 30% de uso do galego. Si a divulgación científica comentaba antes que era moi importante, intrínsecamente boa, usala e divulgala,
pois que se faga en galego non é que sexa bo, é que é necesario, non? Está visto aquí o porqué. Porque esta baixada, non? Porque esta baixada, pois hai moitas razóns, pero unha das máis grandes é a da política lingüística que se está a aplicar hoxe en día, sobre todo nos 10 últimos anos. Nos 10 últimos anos, pois, a situación foi moita peor. Que respostas estamos dando como sociedade pois este tipo de cousas e que se fai desde a divulgación? Nós temos un entorno social, unha serie de leis, unha delas do ensino, a que se dixo o sentido do ensino, é a LOMCE. A LOMCE que di sobre a divulgación científica tense en conta no currículo aparece nomeada todas estas veces. Contabilicei as veces que estaba nomeada a divulgación científica no currículo de todas as materias. Mais ou menos aparece unha vez por cada unha desas asignaturas por curso. Por exemplo, en biología e zoología, pois aparece 3 veces, porque normalmente cada curso a nomea unha vez, porque se entende que se debe facer referencia a elas pois en todos os cursos. Aquí eu creo que chama a atención dúas cousas desta contabilización. Unha delas é que en lingua galega aparece 9 veces, disparatado con respecto dos outros. E co que vou contar despois, que a pouca divulgación científica que hai en galego, a mí pareceme que os profesores de galego teñen que ser uns genios, porque se levan a cabo pois esta implantación e fan uso dos textos de divulgación científica na súa materia, pois deben ter moito mérito, porque deben ter moitas dificultades para encontrarlos. Por iso me parece a mí. E hai outra característica que é a que falta aquí. Aquí hai 2 materias que non están, que son a tecnoloxía e as matemáticas. A tecnoloxía e as matemáticas, estes que elaboran os textos da LOMCE, pois exclúenas por completo. Din que Otero Pedrallo, cando Manuel Castelao comentaba que ele iba a nomear a Castelao en todos os discursos públicos que fixera a partir dese momento. Pois eu creo que en calquera foro que se fale de divulgación de normalización hai que falar do Plan Xeral de Normalización Lingüística, inda que hoxe en día este tirado nun caldeiro, non? Se fixeron un curruño con ele, este nunha papelera. Recordo que o Plan Xeral de Normalización Lingüística foi un documento elaborado por unha serie de asociacións, por toda a sociedade que tiña interés na normalización lingüística. Ao final, elaboráronse 445 propostas, 445 medidas, aprobaranse por unanimidade no Parlamento Galego no ano 2004. No que nos interesa a nós, pois, quería destacar así 3 características principais. Que o ensino da ciencia teria que ser en galego, nomearse especificamente as materias científicas, que debería haber un mínimo do 50% de ciencia en galego, e que ademais que había que fazer unha revisión anual da galicización, do proceso de galicización que debería reunirse. No Plan Xeral de Normalización Lingüística tamén hai un par de referencias á divulgación científica, que son esas 2 medidas que tendes aí, que se deben establecer unhas líneas de axuda e de potenciación de divulgación científica, e son 2 medidas, esas 2 medidas, unha é da Comisión de Saúde e outra da Comisión de Veterinaria. A quen se lles pasou un pouco por alto a divulgación científica foron as comisións de Educación e de Industrias Culturales. Con todo, a pesar de que non se tivera isto en conta no Plan Xeral, pois hai unha lei do libre da lectura, pois en día que o sector que considera unha lei bastante boa, a que creo que se dedicaron as jornadas aquí no Consello da Cultura, que un editor, o editor de Xerais, ou ex-editor de Xerais, resumía parte desas jornadas dicindo que a lei esta, a pesar de ser boa, era unha lei zorra, unha lei que realmente que non se aplicou. O máis significativo desta lei é que desde o ano 2010 penso que se sufriu unha reducción do 70% no orzamento
nas políticas do libre da lectura. É exactamente a mesma reducción que hai na non edición lingüística en xeral. Para mí que hai unha dirección política pensada que o que trate de rebaixar a presenza do galego e da cultura galega en xeral que se ve neste tipo de cousas. Nesas xornadas tamén sobre o libro, comentábase que entre as conclusións que sí que había daquela oferta de libro en galego, de libros de texto en galego, libros de texto das ciencias en galego. No caso das matemáticas, hoxe en día, iso é completamente mentira. Non hai ningún libro de texto en galego. Podería haberlos no bacharelato, porque no bacharelato, eu sepa, só hai unha editorial. E as outras, escaparon. Sabes que hai un par de medidas na lei do libro, de cooperación e edición, na divulgación científica, e de fomento de lectura nas bibliotecas, na divulgación científica. Está aí ao lado, o que o estropea todo, se salió aquí varias veces, porque tiña que salir, que é o decreto de exclusión do galego, que algún se empeña en chamarlle de plurilingüismo. Cales son as características principais deste decreto? Fijádemos que estaría ben comparalas co Plan Xeral de Normalización Lingüística. En primeiro, que as ciencias que se impartirán en castelán, que vayan un máximo de 50% da docencia en galego, incluso isto estará rebaixado nos centros que chaman plurilingües, e despois hai o artigo 11, que sería aquel que se encadraría a divulgación científica no ensino. É o artigo máis hipócrita de toda esta faramallada que é o decreto 39 2010, que fala da potenciación da lingua galega nos centros. E vedes que aí o que se fai é expulsar a lingua galega das aulas. Mándase para as actividades extraescolares para que vaya fora das aulas. Pero, bueno, en todo caso, se é fora das aulas, cando un entra nun centro de ensino, das actividades que se fan fora das aulas, que é o que temos? Hai, sobre todo, dous organismos no centro de ensino, que son os equipos de normalización e as bibliotecas. E dos equipos de normalización, xa falarei máis adiante, cando conte o que pasa no meu centro, e das bibliotecas, que podemos fazer? Aí tendes unha cousa que non se ve, isto é que non se debe facer cando un fai un PowerPoint, porque unha cousa non se ve, pero vai no de repetir máis veces, porque me gusta facer cousas que están prohibidas. Tendes unha relación dos 50 títulos máis libros nos cursos de leitura o ano pasado, no curso pasado. Cantos libros de divulgación científica hai entre eles? Podedes pensar un momento, podedes pensar na cifra, xa os adianto que ningún. Eu contei, mirei os libros de divulgación científica que habría, mirei este mismo listado nos dous cursos anteriores. E nos 50 títulos dos dous cursos anteriores, os outros 100, por lo tanto, tampouco hai ningún libro de divulgación científica. É raro isto, é raro que ninguén lea libros de divulgación científica ou que, se se leen, que sean tan poucos. Nun principio, non sei se podemos pensar que sí, pero isto entra en contradicción con isto. Desde hai 5 anos, desde 2014, a Consellería de Cultura ven realizando esta promoción, esta campaña, que é novembro, mes da ciencia en galego nas bibliotecas, que nun principio podíamos pensar que está ben, non? Divulgan a ciencia en galego, e de feito hai actividades en bibliotecas, vese durante ese mes moitas entradas en blogs de equipos de normalización, en blogs escolares sobre esta cuestión, incluso hai mochilas viaxeiras que se divulgan desde esta mesma campaña. Canto a estas mochilas viaxeiras, eu fui mirar a de matemáticas, porque era o que me tocaba máis cerca, e vi que na mochila viaxeira de matemáticas había de secundaria 31 libros de divulgación. Habrá 31
21 libros de divulgación de matemáticas en galego. Porque, insisto, novembro, mes da ciencia, en galego. Fui mirar os libros que había ali e resulta que deses 21, 28 estaban en castelán. E insisto que é mes da ciencia, de divulgación da ciencia en galego. Había 3 en galego. Deses 3 en galego hai un que non é de divulgación, pero que seguramente explica en que consiste toda esta campaña. O título do libro é Alicia nos País das Maravillas. Creo que non teño que explicar máis. Por que se fai esta campaña? Teño claro que esta campaña que se fai para contrarrestar a campaña do Día da Ciencia en galego que se viña facendo, sobre todo que facían os equipos de normalización lingüística en protesta por exclusión do galego dentro das aulas. Pero se eu quixera facer unha mochila viaxeira como esa de aí, con libros de matemáticas en galego, a pregunta que tiña é: podería facela? Cantos libros de divulgación científica hai en galego? Pois, primeiro, como é moito máis fácil buscalos en castelán, poñovos aquí uns cantos exemplos do fácil que é encontrar libros de divulgación científica en castelán. Tan fácil que hasta aparecen anuncios na televisión sobre algúns destes, non? Sobre estes da RBA, que parece que son principios de curso. Aí hai un par de coleccións sobre o mundo matemático do ano 2016, con 59 títulos, Genios das Matemáticas tamén de RBA, con outros 59 títulos, e outro máis, este daqui, que son a colección de libros de editorial Nigola, que se veñen editando desde o ano 2000, con 54 títulos. Hai montos, non? Pero cantos? Eu quería saber cantos libros hai de matemáticas en castelán para intentar comparar eso con cantos hai en galego. Hai unha páxina de divulgación científica de matemáticas moi boa, en castelán, porque en galego non hai, que reconta o que divulga libros de divulgación científica, non cagado. Ven facendo desde o ano 2000, 1999-2000. Teñen contabilizados, non están todos aí, pero están moitos, uns 937 libros. 937 libros de divulgación científica solo de matemáticas, estrictamente de matemáticas, onde o tema principal son as matemáticas, en castelán. Bueno, pois, cantos hai en galego? Estos xa sei que non o vedes, non é para galego, pero para que vexades que collen todos aí. Incluso sobra sitio, non? E incluso puxen de máis. Vou intentar explicar por que puxen de máis. Volvín a facer o mismo, pero nesta gráfica. Libros hai unha serie de libros entre todos eses que son libros de carácter máis ben profesional para profesores de matemáticas, que son, pois, son unidades didácticas ou son libros que se reparten en algunhas encontros de profesores de matemáticas, non? Eses que están colocados aí en medio. Hai outros que puxen como de ampliación, que serían libros que non son estrictamente de matemáticas, que tocan un tema de matemáticas como este que nos repartiron ahora por aquí, do álbum da ciencia, non? Que fala, pois, dun par de matemáticos, pero libros de matemáticas, cantos hai? Tenemos aí en naranja, pero vou non desnudar de todo. Son eses os libros do que o tema principal son as matemáticas e en galego. Vedes que puxen aí dous un pouco máis esvaídos, porque hoxe en día son xa dunhas edicións de hai anos, pois xa non se poden encontrar, non? Se eu viñera aquí hai 2 meses, podría concluir que o peso da divulgación científica en galego é nulo, non? Como vin hoxe, pois podo dicir que o título da conferencia, bueno, das xornadas, pois está moi ben posto, porque o peso da divulgación científica en galego pois é casi nulo, non? É a tema. E tamén veño agora para contar que é o que facemos no meu centro, nesto que ten algo que ver con a divulgación científica, que son unha especie, así, en resumen, unha especie de charlas TED,
pero charlas non que as de ninguén especial, senón alumnos do noso centro, alumnos do noso centro. O normal é que se facan alumnos de bacharelato para alumnos da ESO. Eu estou neste centro hai 3 anos, pero xo viña facendo desde o ano 2011 ou 2012. Sempre se facía pois polo Día da Ciencia en Galego ou por ese entorno. Hasta o ano 2015, por iso puxen aí, pois quen facía isto moi ben era a Coordinadora Galega de Equipos de Normalización, que organizaba unhas conferencias, unhas videoconferencias. A última que se fixo foi esa que tendes aí, ese cartel que tendes aí, que fora Xurxo Mariño, e o que intentamos facer no instituto, eu e máis outros compañeros, desde o equipo de normalización lingüística, é iso que vendes aí nesa outra fotografía. Pois intentar preparar aos alumnos durante o primeiro mes de clase para que no mes de novembro pois lle poden impartir unhas charlas divulgativas sobre distintos temas. Teño aquí algúns apuntados. Por exemplo, no ano 2016 pois algúns dos títulos eran queimar cartos, a bola medosa, esferificación do alxinato. Vedes que aí están pois preparados como para realizar algunhas actividades desas da química. No ano 2017 pois falábose, por exemplo, de vulcanismo. Esa foto que tendes aí estaban falando das vacinas, da alimentación, dos métodos da menstruación, incluso algún se atreve a falar da trigonometría. Este mismo ano pois hubo un grupo de alumnos que falaron sobre o sistema locomotor. Foi unha charla bastante longa, porque a prepararon bastantes alumnos. O normal é que se preparen charlas moi cortiñas para que as poidan preparar estas rapaces. Son charlas normalmente de 5 como momento 10 minutos, e normalmente, tal como vedes aí, suelen ir 2 alumnos, porque non están moi cómodos, e entre os 2 vanse apoiando, entre 2 van preparando cada unha desas charlas, e normalmente son bastante ben acollidas. Ademais, como se ven realizando desde hai tempo, pois os rapaces da ESO xa van vendo o que lles vai tocar despois no bacharelato. E isto, faltaba aquí unha foto que eu creo que quedaba ben, porque ainda sempre o ano pasado, ainda que se desfixo a Coordinadora Galega de Equipos de Normalización ali en unha estrada, pois ainda se mantén a Coordinadora Comarcal, e quedouse de realizar, unha das ideas que saliu ali, foi de realizar estas mesmas videoconferencias a rapaces de primaria. Entón, os rapaces que poden a preparar, o ano pasado foi por primeira vez, cando se fixo os rapaces de bacharelato, pois prepararon unhas videoconferencias para rapaces de primaria. Videoconferencias porque era un problema desplazarse, e ademais podían realizar a varios grupos ao mesmo tempo. O ano pasado realizaron unha videoconferencia para 2 grupos, que foi como un pouco emulando aquilo que facía a Coordinadora Galega en tempos. Eu non sei se acabaxe estes deprimidos, porque contei eu, pero tende en conta que eu falei só dunha parte pequena, centreime sobre todo nos libros, pero que hai cousas que se están facendo por aí. Por exemplo, en Ourense esta fin de semana en CIGA organiza unhas actividades de matemáticas na rúa. Hai unha semana, un par de semanas, a GAPEMA, a Asociación Galega de Profesores de Matemáticas, fixo unha feira de matemáticas na Coruña, que se están realizando cousas e hai actividades que se fan. O panorama é triste, pero hai xente que fai cousas, e creo que o camiño é de se seguir facendo actividades, porque hai que ir abrindo camiños. Inda que outros sospechen, pois nós temos que intentar abrirlos. Nada máis, creo que os...
Eu vou me tirar así un pouco atrevido, en lugar de estas cousas, vou ir a internet, a ver se podes. Eu vou escribir aquí algo moi doado de lembrar, nosa.cat, logo darei intro. Antes de máis nada, quero agradecer en nome de Nosa que nos convidasedes para expoñer a experiencia que estamos botando a andar, de que xa ten forma xurídica desde hai un ano, gracias ao Consello da Cultura Galega, na súa representación, a miña querida profesora xa me deu clase a mí. O vosso interese serve de reforzo positivo para que continuemos traballando, sobre todo cando podemos observar a longa trayectoria destes encontros, 21 edicións, xa é tempo, non? E a magnífica organización visible aquí, pero tamén ao longo dos preparativos que concretamos coa coordinadora Susana Mayo, os compañeros na mesa. Para min é unha honra estar con vos. Despois da tua intervención, querei encantar, porque xa teño que falar de menos cousas. Algúnas quería mencionalas. Calquera que teña interese no noso proxecto pode afundar nel de xeito autónomo, simplemente visitando a nosa página web. É moi doado lembrar, a nosa.gal. Funciona. Vou amosar brevemente para que teñades coñecemento da súa estrutura e máis para deixar algunhas imaxes de fondo mentre paso a relatarvos o que a web non contempla, os antecedentes do proxecto no marco da normalización lingüística nun longo proceso que bota as súas raíces no curso 2007-2008. Leo porque penso que así vou chegar a tempo, senón non me paso. A primeira páxina, a páxina web, recíbenos co logotipo e o nome da Axencia Espacial Escolar Galega, que foi aprobado durante o primeiro congreso en Ordes en 2017. A cartografía da nosa terra, mesturada coa bandeira, os tipos de letras e a denominación deixan clara a vocación galega e galeguista do proxecto. A lingua só é a galega. Na primeira pantalla resúmese o plan do proxecto. Isto que aparece aquí. Na primeira hai 3 fotografías nesta pantalla. Na primeira vemos o patio do IES Maruxa Mayo nun fotograma de emisión en directo a través de Periscope do lanzamento desde a propia Marumasat I, que foi lanzada en maio de 2016. Ese móvil que ia no exterior ten unha longa historia digna de ser contada, pero se non dá tempo a contar. A segunda fotografía xa é da segunda, obtida desde a Marumasat II, amosa as nubes desde unha altura xa considerable, permitindo percibir o recorte da costa galega. Naquel día as nubes estaban agarradas á terra e as imaxes son fermosísimas. Despois mostro-vos onde podedes ver os vídeos completos. E tamén podemos percibir o negror do ceo. Nas últimas imaxes veredes que xa estamos alá moi arriba e xa o ceo é negro, ainda que este o sol no medio. É algo sorprendente. A ver, que os ia dicir, e a terceira fotografía que aparece aquí recolle a solta desta mesma segunda sonda, esta segunda cápsula, tal e como saiu con unha especie de aro de santidade cubrindo, era un estabilizador inspirado no bautismeiro da Catedral de Santiago, algo cheiraba en cierto. Para consultar a barra horizontal, vedes, isto agora estaba moi ben, porque se estamos así non vai funcionar ben. Para consultar a barra horizontal é mellor, prefírome a esta, prefírome que así, porque se non, de feito, nesta non entran todos os botóns. É mellor que subades, para desplegar os menús completos. O primeiro é moi pouca cousa, solamente ten un botón de ubicación, e clicamos un pouquinho, e vedes cales son os centros participantes na actualidade na Axencia Espacial Escolar Galega. O centro Ferrol Vello, o CPI Ferrol Vello, aquí este en Oleiros, que é o IES Miraflores de Oleiros, este é o CPI Cruce de Cerceda, aquí está o IES Maruxa Mayo de Ordes, aquí está o IES Francisco Xemírez II de Santiago de Compostela, e aquí está o IES Marco do Camballón de Vila de Cruces. Ben, neste momento xa somos 6, hai 2 anos seramos 3, nada máis. Debemos distinguir entre o nome da organización,
nosa, Axencia Espacial Escolar Galega, e os nomes dos nosos vehículos espaciais, que son Marummasat, digamos, satélite do Marujamaru, que foi onde naceu, Marummasat. Entón, vedes como os desplegables van marcando o primeiro lanzamento, o segundo lanzamento, o terceiro lanzamento, ata agora recuperamos en todas as ocasións a cápsula, foron aventuras épicas, máis a cuarta que estamos montando en plena montaxe agora, é que xa temos permiso de un par de días de permiso, a ver se hai sorte, o tempo o permite. Temos pensado lanzar os días ou ben o 10 ou ben o día 28 de maio, a ver se o tempo o permite. Esa é outra, que hai moitas complicacións co tempo, porque desde logo lanzamos sempre desde o noso cosmódromo particular, que é o patio do colexio, o patio do Instituto de Marujamaru, porque non podemos lanzar desde por aquí, porque enseguida que veñan os ventos do sur vai para o mar e perdemos toda a información. E tampouco podemos lanzar desde aquí, porque só temos permiso estatal de navegación aérea. É dicir, como vai para Portugal, non tenemos un lío, tírenos das orellas. Entón, o lugar máis técnico que temos é o de Ordes, non? Entón, normalmente lanzamos desde aquí. Bien. En fin, aquí aparece pois o logotipo do vehículo espacial, que foi o primeiro vehículo, non? Ao principio era Marummasat, nada máis, non? Este era o noso lema, os pés no chan e os ollos nas estrelas. Este logotipo foi feito na materia de plástica. Como comprenderedes, eu son profe de lingua. Non nos gusta moito a idea esa do STEM. Parece que é unha maneira de trazar unha raya e expulsarnos a uns cantos dos proxectos fermosos. Entón, nós somos máis amigos do proxecto STEAM. Engadimos un A no medio, non? STEAM, dicíamos nós, non? STEAM. E aí metemos, isto está poñéndose un pouco en órbita por alá, por Rhode Island, por alá. Entón, o que introduce, sobre todo, son as artes do teatro, a performance, non? Meten tamén a plástica, isto foi feito na materia de plástica con Sabela Arias, que é unha pintora lucense moi interesante, que está agora exponendo Lugo, e máis na materia do written, non? Hai que escribir, aquí hai que escribir moito, logo veredes que sí que hai que escribir moito, e aí o galego ten un papel importante. Que máis vos podo dicir? Aquí pois hai un vídeo promocional, foi un vídeo para dar a coñecer o proxecto, vou poñer un pouco para que os dé a risa, porque, en fin, é unha cousa moi escolar, está feita con chroma key, e aí aparece un dos nosos alumnos dando a coñecer o proxecto cando ainda non era nada, cando estaba empezando toda a cousa. Veredes que é bastante, adianto un pouquiño para forrar. O vindeiro 20 de maio estaremos cos pés no chan e os ollos nas estrelas. Creo que con iso xa suficiente, xa me dades conta do nivelaxo. Despois tivemos tamén aquí quedou mostra dunha charla de Pedro Pablo Campos sobre astronomía, non? Despois, en fin, como vedes, este primeiro ano foi moi activa a cousa. Temos por aquí a presentación do proxecto diante da sociedade ordense, non? É unha PowerPoint nada máis, non? Pero íamos explicando todo o que pretendíamos facer para convencer os nosos comerciantes de que nos axudasen a botar a andar o proxecto, porque non tiñamos un peso e facían falta cartas para sacar isto adiante, non? Efectivamente, como veredes, houve sorte e a campaña de financiamento tivo por aquí unhas cantas firmas que foron colaborando con cantidades moi módicas, pero que permitiron botar a cápsula e recuperarla. Que máis? Tamén colaborou connosco o Concello de Ordes, temos a primeira reunión, as fotos da primeira reunión coa Concelleira de Educación e máis co xefe do gabinete de prensa, que tamén colaborou connosco, porque unha das liñas de acción é a da Comisión de Comunicación, aí é onde pintamos algo tamén os de Galicia. Enseguida que empezamos a presentar o proxecto, empezaron a sair xa notas de prensa, que están, podes consultalas, as de Ideal, Correo, Xornal de Galicia. Ao principio foron moi poucos, logo veredes que acusativo sí, xa bastante máis repercusión. Logo seguimos facendo así vídeos, por exemplo, creo que xa se pode falar de divulgación científica, é un vídeo para explicar como é, tamén en plan escolar, non? É moi perralleiro, pero como se calcula a cantidade de helio que debemos meter no globo para chegar a 33.000 metros
convido ao que vexades esta semana. Temos tamén, participamos na que nos chamamos a Feira do Champiñón, a Export, desde 2016, para dar a coñecer o proxecto. Tivemos ali un stand, que máis vos conto? O Globo Cativo, esta é outra das actividades, digamos que é unha especie de ensaio xeral que non saiu a primeira, saiu a segunda, na que non soltamos o globo, sino que queda amarrado, por iso lle chaman cautivo, xa o corriximos, agora xa é cativo. En fin, facémoslo todos os anos, é unha maneira de preparar todos os atados, todos os lazos, toda a problemática toda, e para que os rapaces vayan aprendendo dos da xeración anterior, para ir transmitindo así os conceptos. Despois de, a ver, isto debería seguir baixando, non? A ver, por aquí, non? É que teño por aquí cousas que non podo mostrar, están máis abaixo. Non collen na pantalla. Despois do globo cativo, en fin. Aí estamos. Sí, xa sabes. Xa, fiquei demasiado. Despois temos por aquí tamén a marca do lanzamento definitivo, como saiu na prensa, esta é unha fotografía obtenida da Opinión, de A Coruña. O día do lanzamento foi a bomba, porque fixemos unha campaña de prensa, montamos gabinete de prensa e conseguimos que viñesen por ali as televisións, as radios, non dábamos abasto, non, atendendo os medios. Foi unha experiencia moi interesante de coñecemento do funcionamento dos medios. Evidentemente, despois do lanzamento, a repercusión na prensa foi enorme. Saímos no telediario da Antena 3 de rango estatal, saímos na desconexión do telexornal da Televisión Española en Galicia, saímos na Voz de Galicia, Crónicas de Comarca, no Correo Gallego 3 veces, en fin, incluso tamén na página web do Concello de Ordes. Evidentemente, houve que render contas, aquí quedou o informe económico, control menos outra vez. En fin, e aquí aparecería o vídeo do lanzamento, non? Porque, digamos que no interior da cámara, na primeira Marmasat, a cámara deixou de funcionar, porque a temperatura ascendeu de maneira espectacular, entón a cámara apagouse. Pero funcionou a cámara externa, levábamos un móvil pegado no interior, debaixo da cámara, para conseguir facer a emisión en streaming en directo do despegue. E non se nos ocorreu, claro, a mellor idea que pegar a pantalla contra a caixa, coa manta térmica e toda a gaita. E sucedeu que o móvil aquel, que era cutre, de todo, non custaba nada, sobreviviu a viaxe, sobreviviu a 65 graus baixo cero, e chegou a baixo, sobreviviu porque, como tiña a pantalla pegada contra a cápsula, a propia calor que desprendía permitiu que mantivese esas temperaturas. Non só sobreviviu, sino que o lanzamos na Marmasat 2 e tamén sobreviviu. Agora é do presidente da nosa, porque é unha cousa de museo xa. Veredes que neste lanzamento vai aquí colgando unha fotografía. Xa vos adianto que aquel ano dedicábase, era maio, dedicábase o Día das Letras Galegas a Manuel María. A fotografía é de Manuel María, que gracias a nós ascendeu aos ceos, e neles quedou, porque ali desapareceu, non regresou. Hai un momento no vídeo no que Manuel María desaparece, no medio de moito follón, non sei, debía estar moi malhumbrado o home, pero grazas a nós subiu aos ceos. En fin, tivo repercusión nos medios, non? O tema este de meter a Manuel María mandalo a estratosfera. En fin, non vos quero aburrir, pero creo que non vos estou aburrindo. Creo que ainda hai algo importante da Marmasat primeira que está pendente, que é a montaxe das imaxes que captou, non? As imaxes tamén as podedes atopar aquí no menú vertical e no audiovisual. Neste enlace tedes as imaxes estas previas a todo o lanzamento do proxecto, como esta que vos mostraba antes, esta que acabades de ver agora, pero despois tamén están os vídeos das outras misións. Este é o meu favorito, o da Marmasat segunda, que ascendeu a 33.612, que evidentemente mercamos a lotería con este número. Este foi outro de proxecto, e logo nós tamén facemos
trailers, agora facemos trailers, non? Do tamaño do trailer chega a ser o globo cando está a 33.000 metros. Cando vai abaixo é un globo dun par de metros, pero cando está arriba ten o tamaño dun trailer, antes de estoupar. Logo poderemos igual ver unha pequena imaxe. Pero facemos un trailer para dar a coñecer o proxecto. Este é o trailer da Marmasat 3, este é o trailer da Marmasat 2, e por aquí andaba o trailer da Marmasat 3. Estas son as imaxes que tamén non son moi longas, eu convido vos a que as vexades, son moi chulas. Era un día despexado, milagrosamente. E aquí está o trailer da nova emisión, da cuarta, que estamos traballando agora, non? Pero non me vou liar, imos pasar aquí. Aquí quería comentarvos que despois do enorme éxito, que morríamos de éxito, despois de todo isto, sucedeu un feito que nos sorprendeu, e é que os principais promotores do proxecto, que eran Raquel Rendo, profesora de Tecnoloxía, e Xosé Díaz Díaz, profesor de Matemáticas, ao remate de curso deronlle destino noutro certo, non? Entón, o alumnado era de terceiro, pasaban a cuarto e quedaron así, a ver as vir, non, pero nos queremos lanzar outra cápsula, non? Entón, houve que inventar algo, tivemos que inventar algo, e a idea foi esta, non? A da creación dun congreso, un congreso científico. O primeiro congreso Marumasa, chamamos. Nese congreso sucederon cousas interesantes, ali o alumnado que tivera experiencia como mestres explicaron todos os segredos para poder ir con ben, non? O know-how, como lle chaman agora, así en plan americano, foron capaces de transmitir todas as técnicas e todos os segredos e todos os detalles, pois son bastantes problemas os que hai que resolver o alumnado dos outros centros que se fixeron cargo de outras actividades. E, de feito, entregamos a bella cápsula da Marmasat primeira ao alumnado de Oleiros, que a levaron para seguir a partir dela o modelo de facer a segunda Marmasat. E ali, pois tamén, cos móviles, non está moi ben visto que traballemos cos móviles, pero nós fomos á Casa da Cultura de Ordes e deixamos que alumnados sacasen os móviles para votar cal sería o logotipo e cal sería o nome da nosa xencia. Saiu nosa, naturalmente, non? Parafraseando a NASA. E o logotipo que xa vistes, non vos vou seguir con iso. O congreso foi moi interesante. Do congreso, pois, fixemos moi pouquinhos exemplares porque non estamos sobrados de diñeiro, sacamos 50 exemplares, hoxe agasallamos un para que quede no arquivo do Consello de Cultura Galega e outro a Valentín tamén, que axudou bastante, botou-nos unha man para sacar adiante o proxecto, e teño aí outro para levar á biblioteca daqui da Cidade da Cultura, para que quede memoria disto, pero non vos teledes porque podedes consultar, se pinchades aquí en congreso, se baixades un pouquiño, podedes chegar aquí ás actas do primeiro congreso nosa, que como veredes, se efectivamente dá a ver, porque pesa o seu, é un trochazo de 87 páxinas que o que pretende é recoller como foi o congreso, tanto o que se dixo como o que ali se puido ver. Entón están recollidas as palabras textualmente dos presentadores, Jorge e Sara, e máis imos introducindo pouco a pouco as distintas cousas que se foron proxectando, de tal maneira que por veces parece un texto dramático e por veces parece unha fotonovela, pero non está cargado, é unha mágoa, está aí, podedes velo. Eu creo que é especialmente interesante porque a versión en papel ten unha dificultade e é que a enorme repercusión que tivo en prensa non é consultable, porque o fixemos con aquí está, actas do primeiro congreso Marmasat, vedes, non vos mentín, 87 páxinas, vai a chollazo, nos deu na materia de lingua galega, non? Aquí tedes a foto da primeira Marmasat, non? Como está xusto antes de sair, non? Esta é a presentación das actas, aquí vedes o lugar onde se fixo a inauguración, a conta atrás, porque isto foi todo moi simbólico do noso proxecto, non? A conta atrás, este foi o cartel do Congreso Marumasa. Hai algo que é interesante aquí, non? Estamos no medio do día 1 de xaneiro do ano 1 e do 31 do 12 do 1999, en fin, xa está ben que nos meten as materias de galego solamente nas cousas que teñen que ver co pasado e coas tradicións e que nos quiten de todo aquilo que ten resonancias co futuro. Isto é algo que temos que combater, nós estamos combatendo como boamente podemos, moitas veces fora da aula ou con estas estrategias que podedes ler entre líneas, non?
Aquí aparece o plano de cales eran as comisións, había unha comisión de ciencia, outra de comunicación, unha de deseño, unha de audiovisual, unha meteorolóxica. A meteoroloxía foi moi importante, incluso estudamos as témporas, a economía. Aquí está, dentro do programa do Congreso, como está distribuído todo o local. Tivemos unha feira, non? Ali, no medio do Congreso, estivemos toda a mañá, entón tiña que ser unha cousa suficientemente divertida. É unha toma de contacto para romper o xeo entre alumnado de 3 institutos distintos. Aquí continúan falaron bastante os presentadores, unha foto desde arriba, desde o galiñeiro. A Comisión de Comunicación fala, e dentro da Comisión de Comunicación veredes que empeza a haber así enlaces, porque tamén fomos un pouco activos, Twitter, Facebook, tal. Ese era o tríptico. E aquí é o interesante, repercusións de prensa. Podedes consultadas de A Voz de Galicia, Lidia Gallego, el Correo Gallego, Crónicas, el Correo La Voz, el Correo, Cadena Ser. Isto foi un subidón para o alumnado impresionante, non? Todos dando declaracións, a prensa, a radio e televisión. Para a televisión, para o de televisión, para o Telexornal Galicia, que non é o daquela outra era das presentacións, dos inicios. Isto xa foi cando o lanzamento, non? É a repercusión do propio Congreso, non? La Voz de Galicia, Faro de Vigo, a radio, televisión. Esta fotografía que sacou un fotógrafo de La Voz de Galicia, que se tirou ali no chan para facer a foto así nun contrapicado espectacular, e que foi unha das mellores fotos do ano. Estivo exposta no Pazo de Fonseca como unha das mellores fotos do ano da prensa. En fin, creo que con isto xa podedes andar pola páxina web da nosa, verdade? Non vos vou enredar máis coa páxina, con isto da páxina web, pero o que si quero é que, mentres conto un par de cousiñas máis, que pretendo ser breve, e, entretanto, a ver se podemos poñer isto para que o vexades, porque creo que paga a pena. Esta é a cámara lateral, a que vai tomando as imaxes, o círculo. Teníamos o estabilizador, que era o invento dese ano. A forma de circular a cámara non foi tan rápida como no ano anterior, que as imaxes eran tremendas, porque as cordas se entrelazábanse e provocaban un xiro espantoso. Pero co sistema este catedralicio a cousa funcionou. Vedes como pouco a pouco estamos vendo a estrada da Coruña arriba, empezamos cada vez a deixar de ver o que está xusto debaixo, que nós deixamos xa de ver o instituto, e empezamos a ver toda a contorna. O Plan Xeral de Normalización Lingüística aprobado unánimamente polo Parlamento, ainda que non chegou a ser desenvolvido, é a nosa folla de ruta. Iso unido á Lei de Xullo de 2007, que abogaba polo uso do galego como lingua vehicular en 50% das materias como mínimo, o que incluía matemáticas e física e química, se non lembro mal. Foi nesa situación como nos incorporamos ao IES Baruxamal en setembro de 2007, asumindo durante 4 cursos a dinamización do equipo de normalización lingüística. Nese curso asistimos a unhas xornadas de formación moi ben argumentadas desde a ciencia da sociolingüística e con unhas magníficas orientacións ensinadas polo profesorado da Universidade de Vigo, algúns de cuxo nome non queremos recordarnos. En efecto, para que o remate da ESO, que é a etapa que impartimos no noso centro, se cumplise a Lei de Normalización Lingüística, e que o alumnado todo pudese expresarse con soltura e distintamente, tanto en galego como en castelán, era preciso adotar estrategias distintas segundo os entornos do centro. Nos de contexto castelán falante, víase que o único realmente efectivo desde a didáctica das linguas era o modelo de inmersión. Nos de contexto galego falante, o que resultaba urxente era a introducción de galego en ámbitos formais novos. Ese era o noso reto. Así que, inspirados pola didáctica e pola sociolingüística, que tamén son ciencias, decidimos traballar na adquisición de registros formais. Con ese propósito enfrontamos un conxunto de actuacións. Vedes que agora non hai música, pero dentro de pouco haberá unha música que, cando eu escoitei na miña casa, ao baixar as imaxes da cápsula, debo dicir que me deu un pouco de impresión.
porque agora entendemos que debeu de ser o vento contra as 4 cordas das que penduraba o noso... E claro, era unha casa. Ainda non quero dar conta de que era isto. En fin, o vídeo finalmente remata unha versión desta música celestial buzuki irlandés. Igual chegamos a la. Non teñades medo, foi tremendo, seguramente. Ainda que pensamos en vendelo a algún programa destes de misterio. Pois, con este proxecto creamos a materia propia de Centro de Expresión Teatral, revitalizamos a revista escolar subtitulando a Voceiro Neogaleguista, participamos nun proxecto de prensa experimental unha separata de La Voz de Galicia na edición de Compostela con 10.000 exemplares, o cal non está nada mal para un xornal escolar, da man do tristemente desaparecido Nacho Mirás e de Alberto Sacido, e incorporámonos ao proxecto Comenius, onde producimos varios vídeos. O máis celebrado deles foi 8 entrevistas, que estaba subtitulado en inglés, e que, ademais dun premio de innovación educativa, foi seleccionado para a exposición de 20 proxectos en 20 anos de normalización lingüística. Todo isto foi posible grazas á participación dun amplo sector do profesorado e polo increíble pulo e tesón de Raquel Rendo, profesora de Tecnoloxía, que tamén chegara en setembro de 2007 ao IESMA do Xamal. Sobre este sustrato, produciuse a chegada de Xosé Díaz Díaz, profesor de Matemáticas ao noso centro, que deseñou a aventura espacial man a man con Raquel Rendo ao longo do curso 14-15. No curso seguinte implementaron todo aquel deseño e convidaronme a participar nas cuestións lingüísticas. Desa colaboración saiu a homenaxe que era de Manuel María, que subiu aos celos. Nós xa viñamos correndo moito, con moita forza desde 2007, así que a lei de 2010 do mal chamado plurilingüismo non foi ten de frearnos, porque o galego é a lingua viva e normalizada fora das nosas aulas. Ali está vivo, eu son un privilexiado. Primeiro porque é a lingua propia, é a lingua na que nos expresamos, dentro e fora das aulas. E segundo porque non temos bacharelato e podemos facer un montón de cousas, non estamos pendentes da nota chave. Agora non sobe Manuel María, pero soben os poemas estratosféricos. Temos un concurso de poesía estratosférica. Os poemas gañadores soben a estratosfera e cando recuperamos, enmarcámonos, certificámonos e entregámonos o seu martillo e o seu vidro de museo para que durante toda a vida desa rapazada estea un recordo do espazo. Podemos ver un pouquiño máis, e xa corto, que se me deixades paso a noite inteira aquí. Este é o punto máis alto, este é o Atlántico, por aquí vedes a praia de Corrubedo, por aí Fisterra, aquí está o Arco Ártaro, as imaxes son espectaculares, as nubes están amarradas á terra, vedes que casi nos podemos bañar en Corrubedo. Logo por aquí, pois, a ría da Arousa, e logo por aquí o resto das rías baixas. Este é o punto de máxima altura, 33.616 altitud máxima. A partir de aquí o que sucede é que o globo, como está previsto, estompa. Entón é unha festa de confeti, como vedes aí, e inmediatamente imos ao inferno. Aquí o estabilizador xa non funciona, posto que, como non temos aire, por eso non se oe nada, e non temos aire, pois o paracaídas non se abre, ábrese un pouco máis adiante. E nada máis, non quero entretervos máis, pero convidamos a que sigades a nosa página web e que nos sigades a través dos medios. Moitas gracias. Bueno, pois
antes de nada, dar gracias a Consello de Cultura Galega por convidarme a estar aquí con estas intervenciones no medio ou poñendo o final o broche, xa non sei... Perdón? Graciñas, moi mal. Claro, pensaba que ibas ti agora. Que si, tío. Vale. Pois contaba que había, pensaba que iba de último, pois non entendía nada. Bueno, pois é de verdade unha leticia e un placer escoitarvos, compartir aquí este rato con todos vos, con estas proxectos tan alucinantes. Dicirche que tamén o vosso vídeo é un xeito estupendo de toparle as bocas aos que agora as terraplanistas, que din que a terra é chan, a terra chan inventamos aos galegos, cos peitos, a terra chan inventamos a nosa casa, porque se observa perfectamente a curvatura da terra desde esos 33.000 metros. Entón, propoñemos que creedes aí a nosa tapa a boca aos terraplanistas a facer cancelo xa. Bueno, entón eu veño a falar de Xoclip, que é un proxecto que fixen con Adela Otero e que logo vos contarei que xa se enrolou unha persoa máis. Cal era a idea? Bueno, pois eu son profesor de bioloxía e tamén de xeoloxía, por suposto. Esa parte suele ser un pouco árida para o alumnado, entón decidín que igual era cousa interesante facer unha serie de vídeos divulgativos que foran moi asequibles de ver, de comprender, bueno, por lo menos era a intención, e sobre todo, unha das cousas que me interesaban que fose galego. Entonces, somos Adela Otero, que non está aquí hoxe, eu, e Rocío Romaroel, que está en unha foto desta mesma mañá traballando, que estamos agora mesmo nunha licenza para crear novos vídeos nos que vamos a incorporar dron, cámaras 360, que tal sabe todo iso, e estamos buscando localizacións para falar da xeomorfoloxía e a paisaxe galega. Podemos falar de cousas xerais desde as localizacións galegas, porque a xeomorfoloxía, ou para falar de becerismo, non temos por que irnos ao Verés, xa que temos os exemplos aquí en Galicia, entre outras cousas. Bueno, isto fixémolo, isto que os vamos a usar durante unha licenza, porque ao longo do curso intento crear vídeos, de feito fago, que pasa que, como falaba antes tamén Javier Balea, este tipo de cosas requiren unha dedicación bastante exclusiva, e se queres facer algo que tiña unha certa calidade, implica tempo. Os vídeos que, algunhas das cousas que vos vamos a amosar, normalmente levamos producilas de orden de 3 horas por minuto, é dicir, cada minuto producido leva máis ou menos 3 horas. Todo o proceso de documentación, guionizado, etc. Entón, non sabía moi ben se poñervos isto ao final ou ao inicio, entón, como vou vos a falar de que é Xoclip, fixen así unha escola de pequenos fragmentiños sen moito non siguen un fío común, sino que son anaquiños que amosan un poquinho en que ven consistindo isto. Ola, xente de ciencia. Hola! Neste vídeo falaremos vos das características do relevo dos bordos diverxentes ou constructivos. Características do relevo das rosas. A maioría dos bordos de placas diverxentes están asociados ás dorsales. Agora estou me desplazando ao longo do plano de Viño, que é o plano de contacto entre placas na zona de succión. Este arrastre orixina terremotos de foco superficial, intermedio e profundo. Parece que te acercado. Por qué? Pois porque o magmatismo orixina vulcanismo e a intrusión de rochas. Nestas zonas, unha das placas introdúcese debaixo da outra. Nos novos vídeos vamos a cargar máis as tintas en vídeos nos que vamos en a paisaxe galega, porque tamén o tema así o favorece, que vamos a tratar de esta xeomorfoloxía. Vin ata aquí, ata os peredos de Traba Pasarela. Esta paisaxe granítica está... Somos Muiños da Ribeira, no lugar de Arbeleiro, pero non vimos aquí para ver isto. Vive comigo.
despois colocalas unha encima de outra como se fosen estratos da copia terrestre. Agora que temos estas toallas superpostas a xeito de 5 estratos rochosos diferentes, imos aplicarlles lentamente unhas forzas ou esforzos tectónicos de compresión. Preparados, Xacobo? Me axudas? Espera que te vou axudar. Veña, aquí está. Una, dúas, Listo. tres. Aí está. As dobras son de formacións plásticas e continuas, posto que non rompen a estrutura das rochas. Agora, sobre esta falla, temos o noso xeólogo que quere tomar nota da dirección ou rumbo da falla. Como faría isto? Ei, Adela, que traes aí? Que tes na mano? É o mapa de Marí, claro. O mapa de Marizar. Esta é unha historia moi interesante. Nos anos 50, grazas aos avances tecnolóxicos da época como o sonar, que se puso a punto durante a Segunda Guerra Mundial, e gracias á perspicacia e perseveranza da xeóloga estadounidense Marizar, E aquí, ides a observar que é o que ves, de acordo? Observade como se orientan as limaduras de ferro respecto ao campo magnético norte-sur. Pero non. Ben, ata aquí chegou o que vos queríamos contar sobre as dorsais, os drifts e as fallas das programas. para chegar a comprender isto, fixo fallo o traballo de moitos científicos que xuntaron esforzos ante grandes desafíos. E como dixo Marie Curie, na vida non existe nada que temer, só cousas que comprender. Ata pronto. Auriño. Bueno, entón, como vedes, intentamos buscar un formato. Entón, a razón por que fixemos isto? Pois había unha necesidade, eu creo que bastante imperiosa de facer contidos en galego en YouTube. Ainda outro día estive vendo unha videoconferencia que tamén foi proposta aquí, foi promovida por a Universidade Cultura Galega, de unha persoa que traballa en Google, ¿no? Que están traballando nos programas de reconocimiento de voz para pasar ao texto, porque mañá vou a propoñeros un obradoiro de subtitulado de vídeos de YouTube en galego. Entón, hai outras linguas que xa contan con a ferramenta que automáticamente pasa da voz ao texto escrito, o cal é unha gran achega para aquelas persoas que teñen algún problema de audición, hipoacusia, etc., porque automáticamente poden disfrutar de calquer vídeo, se está en castelán, italiano, francés, porque xa directamente recoñecen. Por que non o temos ainda en galego? Pois porque ainda non temos suficientes vídeos en galego para que haxa un conxunto enorme deles e que poñer a traballar as ferramentas, os programas que son capaces de comprender que é o que se di para pasarlo a texto. Entón, no momento que nós fixemos pois isto, pois puño aquí unha busca de materiais de xeoloxía, xa non en galego, fomos a buscar que materiais había didácticos. Entón, había bastantes en inglés, grandes documentais, pois que nos gustaba moito, pero en galego non actuamos, salvo casos moi excepcionais, pois prácticamente non había nada, non? Entón, iso foi o primeiro que fixemos, buscar, e logo buscamos aqueles que nos parecían máis interesantes e decidimos buscar pois un formato. Había formatos diferentes, había desde un señor que facía simulacións da xeoloxía na cociña, que estaba simpático, pero había que buscar un perfil para nós. Cando nós facíamos este tipo de vídeo, había que decidir se éramos profesores a usanza, xente seria, non todos somos serios, si pretendíamos ter unha actitude de broma ou de risa. Había que buscar esa identidade. Decidimos que iba a ser unha cousa intermedia, que tíamos que parecer profesores, evidentemente, que tíamos que ser rigurosos, que tíamos que usar unha lingua, que tíamos que cal iba a ser en galego. E a Adela, que me acompaña, naceu en Alayún e chegou con 10 anos aquí a Galicia, e decía, Xacobo, pero si eu galego prácticamente levo aquí, e nada, vai facer estupendamente. E eu defendeu a Adela, que me pareza, pois, cando chegou con 10 anos aquí a
a miño, decía, de verdad, eu cando cheguei pensaba que eran bereberes, que me recibiu, me dicían, ai neniña, ai neniña, ai neniña, ai copiña, copiña. Parecía yo bereber, non? Da lado do norte de África. Entón, tivemos unha serie de discusión, porque o concepto de que tipo de vídeos íbamos a facer, quen íbamos a ser nós, que papel iba a xogarnos a lingua, e logo outras cousas transversais, como apoiar na ciencia, valores universais da ciencia que aportan a humanidade, buscar frases célebres que houbera de xente da literatura respecto á ciencia, que buscáramos esa transversalidade, porque, como ben decías ti, a ciencia non pode valerse só de aspectos científicos. Cando nos comunicamos, estamos nunhas charlas de comunicación, temos que valernos de un montón de ferramentas. A primeira palabra, a segunda é a escrita, a terceira, cando eu fago un vídeo, ten que valerse da plástica, cando eu fago un vídeo teño que compoñer, cando Xavier fai esa infografía ten que conceptualizar e entón ten que facer valores de abstracción e que ten que ver coa plástica. Es que non se me ocurre entón pensar que hoxe en día que só nos vamos a valer de ferramentas ligadas ou vencelladas estrictamente á ciencia é ser un pouco insenuo do que divulgar, cantos máis ferramentas levemos na nosa mochila mellor. Bueno, entonces, que foi que fixemos? Somos profes, o mellor que facemos é facer apuntamentos. Entón fixemos os mellores apuntamentos que creíamos que podíamos facer, e aquí tedes un anaquiño, non? Entonces, esos vídeos van asociados aos apuntamentos, e logo tivemos que guionizarlos, porque cando nos falamos, non falamos, ainda que sabemos, e supostamente se nos acredita un coñecemento no tema, pois non sabemos exactamente de memoria. Cada vez que falamos, pois cambiamos, porque cada clase nos é diferente, ainda que vayamos de tercero A a tercero B, a la seguinte cambiamos, non sae así espontáneamente, ou polo menos non sei vos igual. Entón fixemos un guión, e sabedes aí, sacou o dela, do que iba a decir cada un. E logo toca a parte, por son unha vez máis adelante, hai que ensayar, chubí ou non chubí, ser ou non ser, ou en el lugar de la marcha. Hai que practicar, hai que facer o propio, e ainda que este escrito, e ainda que vayas a ler, e ainda que logo vas a partes que te saibas de memoria, hai que ensayalo, porque esta vida é un teatro, e hai que cumplir unhas expectativas co que vamos a facer. O escenario noso, para que vexades un pouco como vos, que tiñades a máis alta tecnoloxía do MIT, pois nos tamén, nos tiñamos os estudios da Warner, que é a casa de Adela, como vedes, amplamente dotada dos millóns volumes en ciencia e literatura, este vídeo acredita, e con un croma verde e unhas pinciñas, de verdade que podemos conseguir auténticas virguerías. Entón, así foi como gravamos nun verán, durante a primavera, verán, porque a licencia son 3 meses, pero nos metimos en 5 meses, había que pechar as fiestras dun duplex que miraba a sur en xuño e en xullo, para que non entrara o ruido, nos colocábamos a 35 grados, sudábamos como... Incluso ás veces decías, bueno, non entra ningún ruido, escoitabas de repente cando estabas editando o ruido de cortacésped da guenda abaixo. Bueno, son cosas que pasan. E este é o resultado, non? Esta, podes ver, Adela é unha persona que complementa e ten todo o xogo, pero acabou a súa casa moi desmontada. Este é o inicio, con 2 parabuñas do Amazon, este é o noso fronte, que logo veredes como funciona, un micrófono debidamente colgado dunha lámpada, as lámpadas estas así, que logo descubrimos que estos foquiños halóxenos que se poden orientar eran tremendamente útiles para o noso cometido, e aquí estades vendo o noso segredo, o Prompter. O Prompter é unha aplicación gratuita que tes na tableta e ti todo o que... Este é o novo diseño que fixen para ler a cámara, na que teño un iPad cunha aplicación de teleprompter. Está lixeramente inclinada, pero se pode ver máis ou menos a 45, de maneira que se mete xusto debaixo. Aí tedes o noso segredo. Temos un prompter que vai pasando ao lado da cámara e nos lemos e miramos a cámara, parece que é todo moi natural, pero trátase de unha lectura. Como acaba o asunto? Pois como estades vendo, non? Sabedes agora que o sofá, patas arriba, as cortinas por aí ciscadas,
medio salón invadido por telas verdes por todos lados, para conseguir este tipo de efectos, porque pensábamos que era unha cosa que iba pues, chegar aos alumnos, íbamos a convertir moi visual, e pensamos que así conseguimos. Logo sabemos que os rapaces lle gustan os programas estilo Frank de la Jungla, estas cosas, entón esas cámaras en man, coa GoPro e cunha Steadicam, e sígueme alternando as imaxes de dron con estas de GoPro, pensamos que nos gusta bastante, de feito, así nos lo comentaban, e por eso fomos cambiando e usando diferentes recursos visuais, porque os profes temos os diferentes recursos didácticos sempre. E aí fomos facendo diferentes capítulos como eres, incluso chegamos a facer o que viches sobre as toallas para escenificar unha dobra, nun acuario escenificamos, tedes por aquí enlaces, este vos lo deixo, non vos vou a aburrir con moitos detalles, pero isto era un acuario, entón escenificamos unha corrente convectiva, entón puxamos no medio calor, nos lados fríos, entón con color, se queredes xa podedes ver logo na casa, e ata puxemos un Playmobil, porque todos temos agua con Playmobil, e entón decidimos en honor a esas horas inmensas que eu pasei desenvolvendo a imaginación cos Playmobil, que tiña que ser no sociólogo que amosase as diferentes partes que compoñen unha falla. Isto fixémoslo con un croma verde, o pobre Playmobil atamos unha varilla de paraugas de color verde que pintamos, máis unha manopla verde sobre fondo verde, entón non vedes nin a man nin a varilla que tiña insertada por esa zona na que o lombo perde o seu real nome por outro menos prudente dicir aquí agora, e así se fixo, non? Pero claro, todo isto realmente convertirse nun traballo colaborativo en rede. Aquí teño algunhas das persoas que están amablemente axudándonos a subtitular, porque se deixamos isto só que quede a man de dúas persoas ou tres, é un traballo inmenso. Creamos un grupo en Facebook que se chama, sabedes aquí, Subtitulado Vídeos Accesibles, porque unha das nosas preocupacións é que unha vez que creamos este traballo, que estivera accesible para o noso alumnado, pero dentro do noso alumnado hai xente que non pode escutar correctamente ou incluso que sobra. Entón, fixemos primeiro o subtitulado, aquí temos a Martín, que está por aquí, que do Canadá, veu do Canadá como lector no noso centro, está subtitulando, teño que dicir, directamente do galego ao francés. E, bueno, ten un mérito enorme. Aquí tedes outra compañera, Patricia Durán, que está axudándome ao castelán e ao galego, e logo hai outra xente que está axudando ao inglés, e, por suposto, na parte de, que non comentei antes, na parte de cando creamos os guións e cando creamos apuntamentos, tiñamos unha serie de profesoras de galego que nos axudaron, como Luisa Corredoira, Rocío Romar ou Fátima, que están no IES de Tomiño, e que, claro, que buscaban que os textos tiveran unha cohesión, que estiveran ben revisados, que non hubiera esas faltas que notaba antes, sí, efectivamente, porque ti falo con mellor con ilusión, intentando facer o mellor do mundo, pero se somos un equipo e hai alguén que está revisando o que a ti se te pasa, pues é fantástico, e así foi. Ainda que logo nos fala un pouco, porque a hora de falar improvisaba, así, cometía erros, pero bueno, sempre en aras de mellorar cada vez. E bueno, aquí todo isto son todos os colaboradores que están ahora mismo subtitulando, non só este proxecto Xeoclip, sino máis vídeos que temos de meteoroloxía, outros sobre bioloxía, uns sobre vacinas que se acaban recentemente. E bueno, isto logo os estudiantes traballan na casa, porque a veces facemos, está de moda chamarlle Flipped Classroom, que chamo aula Picha Carneiro, que invertir os tempos, traballan na casa e na aula facemos cousas máis dinámicas. E bueno, estamos moi contentos porque estos materiais que son pensados para estudiantes teñen máis de 53.000 visitas xa en menos de 2 anos, e unha cousa que nos importaba moito e que podemos observar é que ten picos, e cando son os picos? Durante os períodos lectivos, mentres que cando hai vacacións escolares, estes materiais se consultan moito menos. Por tanto, o noso objetivo que era dotar ao alumnado galego de uns vídeos que foran accesibles, que foran visuais, que foran cortiños de 5-7 minutos seguindo o currículum,
que usaran eles. A sorpresa chegou cando, bueno, aquí están as visitas, pero a sorpresa está cando observamos que os vídeos sen subtítulos eran visualizados 56.000 veces, mentres que cando se visualizaban con subtítulos en español eran 77.000 minutos de visualización, 9 veces, 77.000, é dicir, e isto dixo moita xente, pero ti por que faz os vídeos en galego, terías moitas máis visitas se os faz en castelán, por que non? Porque realmente, hoxe en día hai como unha especie de obsesión por ter o mellor número de visitas, como se eso fora acreditar a túa calidade. A túa calidade é a que ti te marques e a de intentar facer o mellor posible. E logo a calidade do material. Logo temos que ter en conta outro tipo de cousas, que era que falábamos de a presenza do galego en YouTube como unha ferramenta normalizadora da lingua, como canle de chegar a xente nova, os rapaces novos, falábamos antes de lectura, sabémoslo, pois pasan moitas horas diante dunha pantalla, non ven a tele prácticamente, o que siguen son programas de YouTube, entón ten que haber materiais en YouTube, en galego, e materiais vos. Intentámoslo facer, así foi, vedes que hai subtítulos en español, en inglés, en galego e en francés, desde que comezou aquí a miña compañera, e nada, non hai ningún problema. Poñen subtítulos e vía. E nos chegan comentarios desde Brasil, evidentemente polo galego, pero tamén desde Argentina, Uruguai, Paraguai, incluso desde Filipinas. Temos unha serie de vídeos relacionados con vulcanismo que arrasan en Filipinas. Non sei por qué, pero bueno, aí está. Entón é curioso, non? E a xeografía, sabedes, por aquí España, Argentina, México, Perú, Portugal, Chile, Brasil, Colombia. Bueno, o seguinte paso foi, pois, xa que os temos, e dunha maneira totalmente altruista, uns compañeiros que traballan no ensino, intérpretes de signos, están nos axudando a reclutados. Eso xa é a miña zona de xogo dos nenos. Ceden amablemente, a veces pisamos algún xoguete, colgamos a tea verde e eles signan os vídeos para que xente na comunidade sorda pois poida ter acceso a materiais, porque se antes falábamos de compromiso que tiñe que entregar a galego, tamén tiñe que ter un compromiso coa maior accesibilidade posible do que eu fago, porque eu son funcionario público, teño que intentar garantir que os meus contidos cheguen a todo o meu alumnado, e dentro do meu alumnado hai xente que non ten as posibilidades que temos nós, de poder escutar, igual que tivemos en conta outros aspectos cando escollíamos colores e animacións para temas de xente daltónica, etc. Entón, bueno, aí estamos, isto fai esta xente, agora xa vos digo, altruista, e aí seguimos, porque leva moito tempo, e moitas gracias por las gracias. Boas tardes, noites, animamos a que aguardedes con atiño máis, porque primero agradecer a señora Pícola Galega, a señora Ramallo, a todas as organizadoras da invitación, e, bueno, é un honor, unha honra compartir mesa con estes cracks que tedes aquí. A verdade que non coñecía directamente aos seus traballos e os nomes de escutar por aí, pero non os traballos, e a verdade que me parece impresionante. Tamén merece moito a pena coñecer os dous proxectos que vou a presentar, que vou a comentar brevemente. Vou intentar ser o máis breve que poida. Teño a presentación cargada. Vou pechando. Vale, vou pechando. Entón, decíamos que os dous proxectos dos que vou a falar eu son o... Isto aquí, vamos a ver... Son o Fitofaladoiro e o Proxecto Ríos. Unha pregunta antes de nada. Cantos profesores e profesoras de galego hai na sala? Levantar a mão os que sodes profes de galego.
xente que traballe en concellos en relación á normalización. Bueno, pensei que había máis xente de galego, non sei se son os que marcharon. Vale, a ver, isto, limpio. Vou poñer unha pequena presentación sobre o fitofaradoiro e despois vou me conectar para falar ao revés, a presentación do proxecto Ríos e hai un par de diapositivas, pero despois falarei en relación á web do fitofaradoiro. Así a isto e se vou conectar. Bueno, antes de nada presento a Francés Pérez. Onde está Francés? Francés, estás aquí. Son dos coordinadores da Educadora Ambiental e dos coordinadores do proxecto Ríos de Adega. Pedinlle avisando de que iba a haber esta redonda e pedinlle que viñera porque é mellor que a min pode contarvos moitas das cousas que teñen relación coas aspectos lingüísticos e tamén agradecer a Rosario Álvarez, que tamén falei con ela, porque o fitofaradoiro é un proxecto que está promovido por el barrio SAN, por que se llama Departamento de Botánica da Universidade de Santiago e tamén por o Instituto da Lingua Galega. Entón, moitas das cuestións relacionadas coa lingua e a recollida de datos lingüísticos que podes preguntar a ela. Eu veño a mostrar por aquí, por lo tanto, se algún dos aspectos dos que vou a mencionar rapidamente te des interés, durante o día de mañá tamén me podes preguntar o que querades. Ben, a maioría das fotos que teño sobre o proxecto Ríos, que son fotos moitas delas feitas no entorno do centro no que traballo no CP e Mosteiro Meis, isto está entre Pontevedra e Camado, máis ou menos, pois son fotos onde a xente sale con estes sorrisos que vedes aquí. Son proxectos de investigación do entorno e de posto en valor do entorno, do aproveitamento deste entorno. No caso do proxecto Ríos ten moito que ver con os ecosistemas fluviais, con todo o que eso conleva, e no caso do fitofaradoiro está unha foto de Javier Amigo, profesor da Universidade de Santiago, de Departamento de Botánica, unha visita que nos fixo ao centro de 4 anos, pois ten que ver moito co tema das plantas, dos seus nomes, os usos populares e tamén as cuestións botánicas. Empezarei falando do proxecto Ríos. Hai 3 piares que collen directamente dos obxectivos que aparecen na web. O primeiro é que é un proxecto de educación ambiental, para mí que é o proxecto de educación ambiental máis potente que hai en Galicia, que é máis serio, desde moitos anos, investiga sobre os ecosistemas acuáticos, sobre os ríos, e intenta promover un cambio de comportamentos ou modificación de comportamentos para redundar na conservación. Esta é unha foto que se fixo con un grupo de cuarto de primaria. Nos traballamos hai bastantes anos, hai 9 anos que traballamos no proxecto Ríos e intentamos que sea un proxecto de centro, é dicir, que participen todos os rapazes, profesorado do centro, desde o primeiro de primaria a cuarto de eso. Eu tamén teño a sorte, como comentaba un compañero de entero bachillerato no centro, e desa maneira os profes estamos máis centrados nos proxectos e menos na selectividade, por exemplo. Ben, se vos preguntara por unha foto de un río, pois virían á cabeza moitas delas, non? Pois o mellor unha foto máis parecida a isto de aquí, a un entorno fluvial ou algo por estilo. A través do proxecto Ríos estudianse todos os aspectos relacionados con ese entorno. Utilizaba antes a palabra moi bonita que é xeomorfoloxía. Bueno, pois a xeomorfoloxía do río, a física, a química, as matemáticas do río. Unha compañera externa de ciencias aplicadas está traballando moito os seus proxectos a través dos datos que se pode obter do río, das medicións do río, do caudal, etc. E a fauna, por suposto, pero sobre todo tamén a lingua. No momento no qual estamos facendo creacións a partir da fauna, dos animais, estamos investigando nas webs que hai, pero tamén facendo entrevistas, por exemplo, e despois inspirando nos produtos, estamos traballando, lógicamente, a lingua. Entón, eu animo a todos aqueles responsables, profesores ou que sea técnicos relacionados co ámbito lingüístico a que se apunten ao proxecto Ríos e o intenten promover dos seus centros. É un proxecto que está dirixido a entidades de todo tipo, incluso a particulares, a familias, a asociacións culturais, todas elas poden apuntarse a este proxecto. Ben, se trata de coñecer os ecosistemas acuáticos e entonces inicialmente se nos pide que escollamos un tramo de río de 500 metros ou varios tramos de 500 metros. Nós traballamos, por exemplo, dous, un que antes de entrar na vila e outro despois, para facer tamén as nosas comparacións. E a partir de aí fagamos un seguimento anual con unha inspección en outono e outra inspección con investigación en primavera, e así seguimos todos os anos. Entón se traballan moitos datos, aí por exemplo na fotografía da esquerda
está Iván, un alumno de cuarto de ESO de varios anos, facendo traballos de medición, non se ve moi con a luz mellor, pero bueno, sería un pouco planilla para hacer traballo a nivel físico-químico, que decía, se alguén ten curiosidade por algo, non pode preguntar. A parte de investigación dos invertebrados, dos animalinos que viven no río, é moi interesante, é sorprendente para calquera. A primeira visita que fixo Paco Bañobre, compañero de Ransés, como asesor do proxecto do noso río, foi para facer unha formación do profesorado con compañeros do centro de primaria e secundaria. Bueno, foi unha actividade maravillosa. Tiña que ver con macroinvertebrados, imaginaros a palabra. Bueno, pois o tema é que saiu toda a información, a biodiversidade, o interés que suscitan estes animaliños, super interesantes, todo o ecosistema e todo o que é relacionado. A segunda piar deste proxecto, e o comenta o enunciado, sería o traballo como voluntariado, o grupo de alumnos que teñamos, que se vai responsable de facer ese seguimento. Hai asociacións ambientalistas, hai concellos que fan o traballo tamén de forma continuada. E, bueno, para nós, por exemplo, é moi importante o tema de coordinación nas escolas. En esta fotografía estamos mestres de todas as etapas educativas de MEIS. Estamos xente desde aí a dereita da fotografía de secundaria e de primaria en un centro, por o medio, esas mozas e ese rapaz que ten a revista naranja son de infantil, do CRA de MEIS, tamén se animaron a participar no proxecto con nós, e os outros dous son dos compañeros dun centro de formación profesional de Ourense, que teñen ciclos de formación infantil, que se están animando a facer o proxecto Ríos co seu alumnado de educación infantil, e con nós fan un proxecto común no noso tramo de Río, Escola do Río. Tamén é superimportante a implicación da comunidade educativa. Os que tedes aquí, en a fotografía onde se ven a varios rapaces do CRA de MEIS, son rapaces de 5 anos do ano pasado, que están no noso centro en primeiro, en primaria, alumnado de cuarto de ESO no centro, tamén os meus, que traballaron a actividade para presentarle a eles, e aí están participando con estes grupos das nais destes rapaces, o cual as actividades sempre intentamos que sexan dirixidas a ser posible a toda a comunidade educativa, non solamente centralas no alumnado e en horas lectivas. O terceiro piar é o fomento da participación cidadá, con accións concretas. Esta casa que hai detrás, esta caseta, é a mesma que aparecía nesta foto, un par de anos antes, era unha casa que pertence á Comunidade de Montes, queda como a 15 minutos caminhando o quinto do noso centro, e era unha casa que estaba en desuso, e por ese desuso se estaba estropeando completamente. Bueno, pues chegamos a un acordo con responsables do Concello da Comunidade de Montes para utilizala como aula de interpretación. Antes falaba Xacobo da importancia da plástica e de poñer en valor a través de outras disciplinas, e temos que aprender. Bueno, pues estamos intentando crear un roteiro e utilizar esta casa como centro de interpretación, unha palabra tamén interesante a hora de divulgar, de dar a coñecer e a chegar estes valores ecolóxicos, lingüísticos, etc. a toda a población. Temos un acordo coa Comunidade de Montes e co Concello, e o acordo e tamén a demanda de que nos axude, evidentemente, o divulguen e creen accións para que esta sea un aula da nosa escola, do CRA de MEIS e destas entidades, que se utilice. Chamámosle a Escola do Río e está dando os primeiros pasos. Bueno, a implicación dos agentes sociais do Concello é, pero bueno, algo real, como unhas palabras rimbombantes, é algo básico. Entonces, ahora mismo estamos ligados a este proxecto, conectados a estas entidades que vedes aquí, o infantil, o Centro Rural Agrupado de MEIS, o noso centro, o Centro de Portobello, estas entidades da Administración Local Autonómica e a Comunidade de Montes de Santo Tomé de Nogueira. O proxecto Ríos conta con moitos recursos. Tamén, para mí, o mellor destes proxectos, tanto de Ríos como de Valadoiro, son os recursos que aportan. Os educativos nos chegan moitísimas propostas de proxectos, de iniciativas, pero moitas delas, pois, os recursos que nos aportan son mínimos. Necesitamos nos crear esos recursos realmente para poder botarnos a andar. Un profe de lingua galega ou de biología que se queda apuntado ao proxecto Ríos no que ven, ou ao Fito Zaradoiro, o ten fácil. O ten fácil porque hai moitos recursos xa creados e hai un apoio persoal de xente que vai ao centro a axudarte a primeira vez e a segunda que podes contar. Estos son simplemente varios exemplos das fichas didácticas que son super chulas, a rapaces les encantan.
sobre aves, unha de aves, unha de macroinvertebrados, apenas se ve desde aí, supoño, pero aparecen os nomes en galego tamén destes bichiños, non? A parte de toda a parte biolóxica, de fauna, flora, etc. Bueno, pois hai tamén un traballo, a proposta de traballo sobre o patrimonio etnográfico, tanto material como inmaterial, non? Entón, tamén hai unha serie de recursos e de liñas de traballo para facer isto. O Repositorios ten un manual de inspección super currado, pero moi accesible, as fichas didácticas moi claras tamén, e tamén, aparte deso, bueno, ao final mostrarei unha liña de traballo que tamén pode comentar un poquinho máis Ramsés. Outros proxectos nos que traballamos que teñen que ver coa lingua, pois o Repositorios para nós é unha especie como dinamizador, é a excusa para que os compañeros se apunten a facer cousas relacionadas co medio natural. Como é de Proxecto Ríos, a xente se apunta, porque sabe que vai a funcionar ou porque hai unha excusa para facer. Un exemplo, por exemplo, é este Día da Árbore, pois recollida de información sobre as árbores senlleiras do concello. Que árbores son esas? Pois as árbores para as árbores que para as familias son importantes. Cada rapaz investiga unha árbore que ele elixe, e que é importante pois, porque a plantou o seu avó, ou porque xogaba ali de pequeno, ou porque é máis grande que hai na parroquia, ou porque lle gusta especialmente, ou porque sei. Aí temos un rapaz que esta familia fixe a foto máis ben ao rapaz que os chegos que hai por detrás, non? Pero, bueno, a maioría das fichas sí que foron moi interesantes, fixemos unha exposición na Casa da Cultura, está estes días ali, todos os panéis foron feitos en cortiza, un traballo manual super currado, e despois o traballo tamén de creación de textos pois foi moi interesante, non? Este carballo saiu dunha landra plantada na nosa escola no 97, 1997. Con 6 anos, Enrique Navarro sementouna nun brick, no traballo de aula. Logo plantouna na finca e aquí o temos, convertido nun árbore de 22 anos, producindo moitas árbores. Este foi o texto que fixo a Valena de 9 anos, de un árbore que quedaba en cerquiña do correo. Edificio pecha as 9. Que ben? Menos 10, vale. Bueno, este texto a mí me recordou moito a historia do conto Xaime as Landras que vos recomendo que leades que non controle. Ben, isto é un exemplo tamén do que fixemos outros anos, creamos, por exemplo, sociedades arquitectos municipais ou do ámbito local, xornadas de medio ambiente, algo moi típico, nos facemos a Semana do Medio Ambiente todos os anos, desde hai 5 ou 6 anos, e as actividades de Proxecto Ríos están sempre presentes, non? Unha exposición fotográfica, por exemplo, do noso Trato de Río, feito por esta alumna, por Laura, por Fernández, ou, por exemplo, roteiros interpretativos guiados por alumnado, todo o traballo que eso require detrás. Estas son as fotos de Laura. Bueno, Ríos de Lingua e Cultura, pois non me dá tempo a expoñelo, pero podedes enviar unha información, unha solicitud de información á ADEGA, Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galicia, porque creo que é un dos proxectos que esperemos que volte a andar con forza nos próximos anos, que ten moito que ver coa lingua. Ben, non teño tempo a profundizar. O fitofaladoiro, bueno, pois é un proxecto recopilativo de recompilación de nomes e usos populares das plantas silvestres de Galicia. Casi nada, non? É un proxecto moi necesario, non? Está claro. Organiza novas entidades que comentei antes. Aquí hai dúas fotos de Javier Amigo, que visitou o noso centro hai varios anos. Hai un traballo oral, un traballo de recollida de información lingüístico, etnográfico, e hai un traballo botánico tamén, no que os profes de biología, por exemplo, nós temos un protagonismo maior, non? Vou, se me deixe entrar en internet, vou simplemente entrar na web do Fitofaladoiro para que en estes 4 minutos e medio que me quedan pois podades, supoño que ainda que pechas 9 non chegan aquí cerrado, ou si non se pode acceder, nos desconectaron en internet a todos menos cuarto. Vale, perdón. Vale, fitofaladoiro. Entonces, David García Saleón, que é un dos técnicos que está dentro deste proxecto, a verdad que é unha persoa super exhaustiva e super currante,
Aquí hai moitísimos materiais, merece a pena que os metales, que non teñades tempo. Aquí hai todo este menú de materiais, vídeos tutoriais para que veixades, donde explica como coller as plantas, como prensalas, como facer unha entrevista de campo sobre nomes e usos. Son vídeos superútiles e breves, ademais, de 2, 4, 5 minutos, non? Os documentos descargables que hai, para que a xente que pense en animarse a meterse nesto, hai muitísima información, fichas didácticas, criterios, instruccións de como facer unha entrevista, todo super fundamentado e super riguroso. Ben, e enlaces a centros educativos, por exemplo, o meu centro non é o máis adecuado para entrar, entonces temos que lo veis, temos alguna cosa interesante, temos, por exemplo, algúns audios de entrevistas feitas a informantes, a vos, a boas, etc., que están moi ben, parece a pena escuitalos, evidentemente, pero, bueno, hai varios centros aquí, digo os seus nomes, que se queredes anotar, que son os que me chivou David. Concretamente, hai 4 centros, que serían o Centro San Rosendo de Mondoñedo, o Centro Castro Deu de Aspontes, o Centro Lagostelle de Guitiriz e o Centro Vida de Cruz, Celde de Iriñas, que deben estar en enlaces externos, supoño. Bueno, están por aí, o buscades despois. E, bueno, mañá, se alguén ten curiosidade, lle podo decir os nomes concretamente, ou un momento que hai un descanso buscámoslo, porque teñen recursos super chulos de como está traballando o tema lingüístico, o tema das recollida dos nomes, usos populares das plantas tradicionais en estes centros. E por lo que me decía David, que non os coñece moi ben, tamén hai outros traballos máis tipo de plástica, etc. Vale. Bueno, pues nada, un aplauso para todos vos.